Fran, Hola, encantado de coñecerte. igualmente. Quedeime fascinado destas tallas. Pois, Destas tallas que casi é pasear pola arqueoloxía de Galicia e retroceder no tempo. Deso se trata un pouco, de dar a coñecer o que temos perdido nos montes, moitas veces casi olvidado, e en outras ocasións pues, empezándose a recuperar e dando a coñecer como se pode. Estás vendo pues, desde réplicas de arte rupestre ata outro tipo de fantasías en pedra, algunhas suxeridas por arte rupestre, outras son cousas completamente diferentes. E me comentabas que estes son petroglifos que temos no entorno. Sí, a maioría do que estades vendo aquí son de concellos de aquí da zona. Este sería Coto do Rapadoiro, aquí en Cotobade, este Moraña, Monterdegán, Este é a miña terra, o Labirinto de Mogor, de Marín, na barriada de Mogor, como dicen ali no... Lombo da Costa ou Laxe das Rodas ali en Cotobade tamén, aí a beira do Lérez. E despois outras pezas que son personaxes como... Sí, personaxes mitolóxicos, como pode ser unha serea, animais máis fantásticos, unha serpe, recordo unha serpe. Sí, unha serpe emplumada, quizáis, ou o dragón. Bueno, os dragóns ven sendo tamén serpes emplumadas. E me contabas algo que me chamou moitísimo a atención. Dime. Nesta escena, daqui, nesta peza. Bueno, esta peza é Coto do Rapadoiro, que por certo original está moi alterado polos lumes, foi restaurado como se pudo a partir dos lumes de 2006, bueno, aínda se conserva parte da imaxe. E o que estamos vendo é unha escena que históricamente se interpretou como un cazador detrás do cervo. Pero que hoxe hai outra visión deste tipo de escenas que aportaron algúns arqueólogos, eu penso que van bastante atinadas, que podría ser en concreto Manuel Santos apuntou a esa posibilidade de que estamos quizáis ante unha especie de escenas que poden ter a súa similitude e o seu paralelismo co que vemos nas abaixadas das rapas das bestas. Acirrando os animais. Acirrando, asustando, elevando os animais hasta certos sitios, hacia lugares de trampeo, curros, o que coñecemos nas rapas, que por certo tamén coincide xeográficamente a rapa cos lugares onde temos estes petroglifos. Tamén é unha caza ancestral, levar os animais a un curro, que non deixa de ser tamén un sistema de caza. Podían cazalos directamente con armas, como podemos ver nesta escena que de Laxe das Ferraduras, en Cotobade tamén, moi cerquiña desta anterior. Podían cazar con armas ou podían cazar quizáis asustando, elevando os animais hacia como se facía co lobo. Justo. E aquí, en vez de armas, este home podría portar simplemente paus. Este tipo de personaxes os vemos nas abaixadas, xente que leva paus nas mans, e facendo sonidos, berrando, elevan os animais a ciertos puntos, non? Que aquí podemos ter outra interpretación parecida. Esta é Laxe dos Cogoludos en Campo Lameiro, e aquí poderíamos estar ante unha escena, a ver unha interpretación tamén, unha interpretación que tamén xurdeu nos últimos anos, porque isto históricamente se relacionou con unha posible cría amamantando a nai. Sin embargo, ten máis visos de posibilidade de que isto sea unha especie de trampa no chan, e isto podía ser un cánido, un can, unha das poucas representacións de cans desas épocas na Idade do Bronce en Europa, e está axudando a meter este animal na trampa, e no último momento este animal vira a cabeza, non? Posiblemente unha especie de escorzo. A ver, estamos falando todo de hipótesis que nunca vamos poder demostrar, pero todos levan a súa lógica porque hai máis paralelos en outro tipo de escenas. Na Cova da Bruxa, en Muros, hai unha escena parecida tamén, con cans axudando a levar os cervos a certas trampas formadas por reticulados, como que vedes aquí. E agora preguntaba eu, isto é reproduccións de... E isto, a técnica que é? Punteiro? A técnica que vedes aquí, bueno, estas pedras están gravadas con punteiro fino, con un clavo destos grandes de carpintería, uso a modo de... Do que se empleaba na carpintería... Sí, porque un punteiro normal non me vale, teño que buscar unha pedra de gran moi fino, porque isto non deixa de ser unha reproducción a escala, e o grano ten que ser a escala, non me vale un granito máis gordo, non? E, bueno, trato de reflejar o máis posible como se ven estas pedras no natural, ¿no? Sempre lle remarco un pouco os surcos, porque tamén ao natural acabanse remarcando por los líquenes.
Pero bueno, busco un pouco o atractivo E rupestre, despois contigo. este tipo xa son fantasías, non? Sí, isto que vedes aquí está inspirado en elementos pues, Xa, petroglifos, pero xa... petroglifos de doble espiral, como os que aparecen en Newgrange, que os comentaba antes, en Europa, en grandes dólmenes, en Irlanda concretamente. Pero bueno, tamén os galegos, o sea que en esa época había unha conexión tamén no mundo atlántico que deu pé a falar despois do mundo celta. O mundo celta ten a súa origen no anterior. Algúns petroglifos similares, Claro. polo que lín apareceron... Xusto, temos toda unha base que deu pé tamén a que surdiran os petroglifos na Idade do Bronce en Galicia. Toda esa época sería anterior ao dos grandes dólmenes tipo Newgrange de Irlanda, como, bueno, está un pouco inspirado nese tipo de dobles espirais. E bueno, logo hai unha eclosión en Galicia, estamos un pouco a cabalo entre o mundo mediterráneo e o mundo atlántico, e surden todas as formas que vemos, laberintos hasta... E ti tes o taller en Moraña. en Moraña. E tes espacio nas redes onde se che pode... Sí, Fran Ameixeiras, producións artísticas, Pedreiras, estamos este tipo de colección, en honra dun petroglifo que topei en Campo Lameiro, un gran cervo, chamado Pedreiras, a zona onde se atopou. E bueno, pois un pouco trato de... E por aí, se alguén este está interesado nunha peza destas, se pon en contacto Se ponen en contigo. contacto comigo. Fran Ameixeiras, producións artísticas, se poden encontrar. Pois nada, Fran, márchome, Encantado. porque quedei asombrado do mercado este, das cousas curiosas que estou atopando. Vale, un abrazo. Encantado.